Boas tardes, benvidas e benvidos a este acto co que seguimos a desenvolver o noso programa de Nadal que comezaba o pasado domingo coa inauguración do alumeado do noso Concello que prolongarase ata o 6 de xaneiro con actividades pensadas para todos e para todas, para grandes e para cativos. Un programa no que non podía faltar o Belén artesanal en movimento que nun intre inauguraremos que porán en marcha o seu responsable Fernando Fernández, Nando, e o alcalde do municipio, o alcalde de Gondomar, Paco Ferreira. Un nacemento que é un agasallo para a nosa veciñanza e para quenes se acudan a Gondomar de visita nestes días. E como todo bo agasallo, ven envolto nun papel ben bonito. Neste caso, as voces e a música dos integrantes do coro e orquestra do Conservatorio Elemental de Gondomar, estes futuros e futuras músicos e músicas que temos ante nós. Un envoltorio maravilloso que estamos desexando abrir ou neste caso, escoitar. Imaginas que cunha canción feiticeira te convirtes nun personaxe do Belén? Así comenzou a aventura dos seus dous irmáns, que pasaron un día de Nadal diferente na casa dos seus avós. Un 5 de xaneiro, paseando polo mercadillo da Praza de Paradela, entre rosquillas, grilandas e luces, Uxía e Mateo atoparon a un home de rasgos asiáticos que tiñan postos completamente diferentes. Ali só os podías ver animais disecados, colares de uñas, ungüentos mancheirosos, todo moi sucio e sinistro. De entre eses obxetos, un deles chamou a atención de Uxía. Que é aquel bote de ali? Preguntou a nena. É a Caijana, a máxica flor vermella que te transporta ao lugar que máis desexas. E como funciona? E o home comenzou a cantar unha melodía, movendo máxicamente as súas mans, sen deixar de mirar a flor que comenzou repentinamente a brillar.
Teo acordou deitado nunha montaña de musgo, ao pé dun río de papel de aluminio. Uxía, onde estamos? Sorprendidos do lugar que non coñecían, comezaron a camiñar ata un posto que arrencendía a pan recén feito. Soaba música e unha parella bailaba un fermoso vals. panadería traballaba unha nena, chamábase Amalia, e fíxose moi amiga de Uxía e Teo. Xuntos camiñaron por ese mundo máxico que non coñecían. Artesáns, músicos, pastores, cociñeiros, todos eles resultabanlles familiares. Uxía recoñeceu unha árbore de cores. Estaba feita de palillos, pegamento e algodón. É a árbore que lle regalei a abuela no pasado Nadal. Este moneco de neve fíxeno eu en infantil, replicou Teo. Estábamos no Belén dos avós, berraron en unísono os nenos. Amalia non entendía nada, pero non lle importaba. Acababa de facer dos novos amigos. When I
comezou a facerse de noite e Amalia marchou para casa. De súpeto apareceu unha caravana de xente no horizonte, encabezada por 3 homes sobre 3 camelos, que se dirixían cara onde estaban Uxía e Teo, que xa estaban moi cansos de xogar todo o día. Un dos homes achegouse aos nenos e preguntoulle: "Que facedes aquí a estas horas? Necesitades axuda? Estamos atrapados no Belén da nosa boa, porque un feiticeiro fíxonos un embruxo cantando o Aca e Cana." "Un embruxo? Xa, diso nós sabemos moito, que para iso somos magos. Acompañádenos, temos que entregar estes agasallos e despois levámosvos a casa." Uxía e Teo subiron aos camelos e, como xa era de noite e tiña moito frío, os 3 magos tapáronos coas súas capas, quedando dormidos a un instante. Pum, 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 pum! Uxía, Teo, levantadevos que xa é Nadal. Os nenos despertan e a nai dilles: "De onde sacachedes esas capas?" Teo e Uxía levántanse dun brinco da cama e agolpanse a contar alborotadamente todo o que viron a noite anterior, berrando, rindo, cantando unha canción en xaponés. A nai non entendía nada. "Anda, anda, vou ir ao Belén dos avós, que xa están aquí todos os vosos agasallos." Llegaron ya, muchos más
Boas tardes. Nada, vou a ser moi breve porque hoxe é un día especial, sobre todo para todos vos, que me encantou a vosa actuación. Eu quería deciros unha cousa, aproveitando que aquí hai un montón de testemunhas e que poden levantar acta e nota. Queredes vir para o ano a actuar e a encender o alumeado de Nadal? Hai un no por aí. Quen dixo non? Sabedes o que vos digo? Que para o ano, como fixemos o outro día para o encendido das luces, eu quería que viñerades todos, todo o alumnado do conservatorio, que actuárades, que cantárades as mismas pezas ou outras que vos dirá a Brenda, que é a que marca sempre ao final o que tedes que facer como directora do conservatorio. Actuades ali e despois encendedes as luces. Que vos parece? Quedamos moi lexos, non? Dentro dun ano, que non vos miro moi animados. Bueno, tedes 6 meses para pensalo, vale? Tedes que decirmo antes, porque mira que hai muitísima xente que quere ter ese detalle e ese privilexio de poder facelo, non vos miro moi convencidos. Bueno, eu teño que decirvos que maravilloso, Brenda, esta última canción dedicada ademais aquí ao mestre de artesanía, Nando, maravillosa. Bueno, a todas vos gracias por estar aquí. Para nós, logo, sempre é un placer poder facer estas cousas, estar en un sitio tan reducido que non sei por qué, ten un auditorio aí ao lado, verdad? Xa me dirán por qué, porque, pero bueno, aquí estamos todos quentiños, estamos ben, pegados, e celebrando o Nadal, que ao final é importante, non? Eu creo que facemos todo o posible por facer un concello mellor, para, sobre todo, para todos vos, para que disfrutedes, porque tedes que facer unha cousa agora que podedes, logo tamén, pero é máis complicado, tedes que ser tremendamente felices. Escudar moito, pero felices. E disfrutar, e facer trastadas, que eu creo que ti xa faz, porque tes unha cara de traste que non deixas. Pero ser felices, reírvos moito, pasalo moi ben, o tempo pasa moi rápido, verdade? E moitos de vos seguro que estades de acordo comigo que pasa todo moi rápido. Teño unha edade maravillosa, dá gusto velos, dá gusto escoitar, e son uns anxos. Bueno, Nando, moitas gracias. Con isto xa vai 5 anos. 4. Bueno, hombre, un ano máis, un ano menos. Levamos 4 anos facendo un nacemento artesanal en movimento. Este ano, por o que teño aquí anotado, non quería mirar moito pa chuleta, pero teis 320 figuras, 120 das que se moven, que ven traballo que levas aí todo o día manipulando para que levanten aí a ixada e para que o rato se meta e non hai maneira de pegar a basoura e todas esas cousas, non? 120 figuras totalmente traballadas, 300 figuras de artesanía feitas por él, con toda a logística. Este ano vámonos a 40 metros cadrados de nacemento, e desde logo dos mellores que hai da contorna, por non ser mellor. Eu non quería nunca levarlle a contraria, ni tampouco rivalizar co meu homólogo de Vigo, non? Porque xa, é dicir, temos as mellores luces, porque eu sempre digo que temos máis luces por habitante que él, porque él ten 33 luces LED por habitante, e nós temos 44. Pero temos a ratio de o que gasta él, 300.000 habitantes, 3 millóns de LED, por o cálculo que facemos nós, nos salen máis luces por habitante. E tamén podíamos facer o mismo co nacemento. Temos un nacemento dos mellores porque temos ademais o mellor artesán, que é este home que está aquí con nós, Fernández Penedo Nando, que é daqui de Borreiros. E eu lembro, hai 4 anos que me enterei de circunstancias así moi, non sei como foi, a través de un medio de comunicación ou unha publicación das redes de que tiña
este traballo feito, en moitos casos guardado do seu garaxe do coche, é dicir, botaba o coche fora, montaba o nacemento, e quillo ali durante mes e medio, e eu fun a miralo e me pareceu espectacular, Nando, e pedimos que tiña que compartir con todos nós, porque nos parecía ademais un egoísmo que o tuvera solo e a súa familia, e desde logo que así fixo, abriunos as portas desta maravilla que hoxe volvemos aquí a inaugurar, e eu espero que mentres poidas, vivas e queiras, que sigas ampliando metros cuadrados, que sigas ampliando figuras e que sigas sempre facendo feliz a esta xente, a estes nenos e a todos nós. Por lo tanto, eu para ti, aparte de darse a palabra para que poidas dirixirte a todos, quero darche un forte aplauso e as grazas por poder contar contigo. Que aquí o alcalde, primeiramente darle as gracias a vos, aos chamaliños que me deron unha sorpresa, aos que enseñaron a sorpresa, bueno, ao alcalde, aos concelleiros e a todos vos. Bueno, pois vou ser breve porque xa acabé, porque dixo o Paco todo. Sí, hai novedades, pero é mellor que as miren e as disfruten, vale? Pois nada, sin máis, bo Nadal para todos e felices festas. A continuación, imos a inaugurar o